No Pazo de San Marcos presentouse hoxe Xel Arias, a poesía do retrato, un proxecto expositivo que será un dos eixos centrais das actividades que organizamos desde a Vicepresidencia da Diputación de Lugo pola Día das Letras Galegas. Un proxecto creativo no que a escritora Xel Arias e o fotógrafo Xulio Gil traballaron dende os anos 90 e que sacará a rúas retratos acompañados da poesía desta autora de orixe serria que será homenaxeada no Día das Letras Galegas. Os 20 retratos que compoñen a obra e nos 53 do catálogo que a acompaña, fotógrafo e poeta comparten autoría. As imaxes responden á vontade creativa e ás premisas estéticas que acordaron durante ese tempo de convivencia artística e persoal. Unha exposición que se inaugurará o día 1 de maio en Sarria, localidade natal da poeta, e que viaxará por Lugo, Chantada, Monforte, Ribadeo e Viveiro. Xela fíxose poeta e adulta en Vigo. Xela era de Lugo, sempre foi de Lugo. Tiña 40 anos, era de Lugo. Por que razón? Bueno, porque a seu pai, Valentín, a súa nai, Amparo, ao ser de Lugo, pois é a antropoloxía que está na casa, non? É a antropoloxía que ten un cando se levanta e cando se deita, non? Que por todo Lugo estuvera este agora a súa imaxe e a súa poesía sería para ela un orgullo, non? A vicepresidencia da Deputación súmase con esta exposición as homenaxes que está a recibir a escritora Xel Arias, como xa vivimos en Sarria o pasado 4 de marzo. Actividades e homenaxes que veremos ao longo deste ano co gallo do Día das Letras Galegas.